Unidade 3. Exercicio 6. Todos os días, agás as fins de semana, o espertador de Elisa soa ás 7 da mañá. Érguese, báñase e nun abrir e pechar de ollos aparece vestida na cociña. Mentres almorza, escoita as novas na radio. Toma froita e prepara un zume de laranxa, un café con leite e unhas torradas con manteiga e marmelada. Ao rematar colle o bolso e o portátil e sai a toda presa. Vai ao garaxe e colle o coche para chegarse ata a vila na que traballa, que está a 2 kilómetros. Elisa é deseñadora gráfica e ten quenda de mañá, desde as 8 ata as 3 da tarde. Cando remata a xornada laboral, vai xantar cos compañeiros e compañeiras de traballo ao restaurante Miudiño. Polas tardes estuda chinés na escola de idiomas e vai ata a biblioteca a repasar. Ao saír da biblioteca, toca relaxarse. Os luns, mércores e venres vai á piscina municipal e os martes e os xoves achegas ao seu centro de beleza. Cando anoitece, Elisa volta á súa vila, pero, antes de ir para a casa, toma algo con Xaquín, Ana e Damián, os seus mellores amigos. Ao redor das 9:30 ou 10, volve para a casa. Prepara algo lixeiro para cear e, antes de se deitar, ve un pouco a tele e conectas á internet. Xa é medianoite, a dormir, logo dan as 7.